Na miña ilustración homenaxe a Chichi Campos tratei de representar varias das súas facetas, unha como autor, xusto no momento no que está rematando de facer unha ilustración, vamos, sería a súa man facendo un dibuixo, no momento no que o asina. E por outro lado sale el mismo dibuixado como se facía os seus autorretratos ou autocaricaturas, casi máis ben, mantendo un pouquiño esa estética que dibuixaba el personaxes galegos ou personaxes públicas para a prensa. E aquí está o dibuixando nun caderno, no que podemos ver na páxina contigua tamén pois dibuixos áxiles, incluso, vamos, algún guiño a súa etapa de militancia comunista. Contrasta este tipo de dibuixo que é máis fiel á estética de Chichi Campos, contrasta co resto da ilustración. Tamén podemos ver a faceta de autor del reflexada en varias publicacións, como a Cova das Choias, unha revista de banda deseñada pioneira, a primeira, creo recordar, de banda deseñada en galego, e Cansen Dono, que era unha revista tamén de humor gráfico galego, na que colaborou desde o primeiro número hasta que morreu. Hai tamén algúns elementos así dos anos 70 e 80, como son o vinilo ou esas gafas de sol características da época, por dar un pouquinho de contexto histórico. Desde o punto de vista técnico, de realización da ilustración, pois é toda ilustración digital, realizada en Krita, que é software libre, que desde fai varios anos xa é o programa que utilizo para casi todo o traballo de ilustración. Eu utilizo unha base de formas vectoriais e pinto dentro delas. Sería como unha especie de recortables pintando dentro. Eu utilizo para pintar pincéis con textura, así con algúns con aspecto como se fosen pincéis secos e outros con aspecto máis de carboncillo ou incluso de pastel, dándolle un acabado de técnica bastante tradicional. E outros teñen un acabado máis como de tinta, que neste caso, por exemplo, pois a parte que intenta emular os trazos de Chichi Campos, pois sí que utilicei uns pincéis con acabado de tinta.